O Ministerio de Interior publicou na súa web un balance de criminalidade de todas aquelas cidades con máis de 30.000 habitantes. O informe recolle que os delitos en Vilagarcía incrementáronse nun 8,6% na primeira metade do ano. A pesar destes datos, a veciñanza considera que a vila é segura. Creo que Villagarcía a día de hoy es una ciudad segura para vivir, aunque sí creo que en algún horario y en algunas zonas sí que hace falta un poco más de. Nunca vi nada, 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 nada. Al contrario, yo vi a gente más atenta. Bueno, yo creo que está bastante bien porque no suele haber muchos problemas, la gente está bastante tranquila, no sales a la calle con miedo. O informe non recolle ningún asesinato nin homicidio doloso, pero sí un incremento nos delitos de lesións e roubos con intimidación. Sí, bueno, es verdad que a lo mejor aquí en el centro no se aprecia tanto y sí a lo mejor en la periferia de Villagarcía, pues en las casas que están un poquito, pues, menos vigiladas, sí que puede haber más inseguridad. Ah, sí, están entrando mucho a robar en las casas. Outros dos delitos que aumentaron foron os de agresións sexuais, que pasaron de 3 a 8. Creo que es un problema bastante importante que hay que atajar y que sobre todo hay que educar desde el colegio. Pues muy alarmante, muy preocupante, sí. Creo que siempre sucedió, pero que ahora es cuando más se sabe porque más gente empieza a denunciar y a hablar del tema. Unha das problemáticas habituais en Vilagarcía non desaparece. O tráfico de drogas aumentou nun 40% con respecto ao ano anterior. Bueno, a ver, es que aquí estamos en un sitio complicado en ese tema. Sí es cierto que ya no tiene nada que ver con lo que era, pero bueno, aún sigue quedando un pequeño, bueno, un sueño de lo que había antes. Eso sí, esto es lo que hay en Villagarcía. Bueno, eso sí que veo que bueno, el mayor problema creo que es ese, porque eso sí que no veo que se solucione ni que disminuya ni nada. Para solucionar estes problemas, os veciños reclaman máis información en materia de prevención nas escolas e aumentar o número de policías que vixíen a cidade.